Xa falamos noutros vídeos do meu canal do que significa ser unha persoa trans, de xénero non binario, do que é o xénero, mas nunca falamos dunha pergunta moi importante. Como sei eu se son unha persoa trans, de xénero non binario ou do colectivo LGBTIQA en xeral? Mas antes de nada, eu son Neumático, no meu canal falamos sobre todo de literatura en galego, do colectivo LGBTIQA e tamén facemos algunha análise de algunha actuación. Podedes suscribervos de xeito completamente gratuito na caixa da descripción e agora se gostades do que fago tamén podedes apoiarme de xeito económico no Patreon. De facto, antes de comezar teño que dar as grazas ao Son das Ideas, a Pingando, John Amil, a Guillerme, a Hugo e ao Astro Xavi, pois están inscritos no meu Patreon desfrutando das recompensas e permitindo que eu poda continuar a facer todo isto. Mas voltemos ao comezo. Como sei eu que son unha persoa trans ou de xénero non binario? Estes consellos, estas dicas que vou dar son cousas que eu tería gostado de escuitar cando estaba a cuestionar o meu xénero. Agora sei que son unha persoa trans de xénero non binario. Mas podedes encontrar outros vídeos na internet que digan cousas diferentes e eu tamén deixarei algún outro na caixa de descripción. E isto de saber se és unha persoa trans, de xénero non binario, do colectivo LGBTIQA en xeral, non é algo que poidas saber simplemente completando un test ou que poda ser diagnosticado, é algo que só podes saber tú. Si que hai cousas que poden axudar e por iso fago este vídeo. Para mí un proceso de coñecimento da túa identidade é un proceso difícil, porque a ninguén nos ensina exactamente que significan todas estas cuestións. Un dos meus obxectivos cando algo é difícil de comprender é facelo o máis fácil posible e para iso emprego moitas metáforas, moitos xogos. Aquí eu gosto de usar a metáfora das etiquetas. E que cando estamos cuestionando se somos persoas trans, por exemplo, temos a idea de trans como unha etiqueta. E ao ter esa idea de etiqueta na cabeza, pensamos que esa palabra é como algo que levamos cosido a roupa, que é algo que en canto coñecemos e nos identificamos con iso xa temos que levar cosido a roupa sempre, que ten que ser algo co que nos temos que identificar e que non podemos mudar para nada. Do meu punto de vista, isto non é así. Eu gosto de pensar as etiquetas máis como imáns. É dicer, todas estas palabras non son algo co que nos teñamos que identificar ao 100%, levar cosido a roupa. Son máis ben como imáns porque son algo que podemos coller un día se gostamos de, probar a colocalo no noso frigorífico, ollar se gostamos de como fica, se gostamos de como combina coas outras cousas, se nos é útil ter ese imán aí. Algo co que podemos experimentar e mediante esas probas tamén cuestionarnos e ir aprendendo sobre nós. É algo que pode mudar e non está mal, non é algo que ten que estar aí sempre. Estará se nos é útil, se gostamos del. Para min así as etiquetas son unha ferramenta para autocoñecernos, para coñecer o resto e para agruparnos e entender que as nosas realidades non son algo mau. Dentro desta idea tamén me parece moi importante que se cuestionamos a nosa identidade nos permitamos experimentar con diversas palabras, diversos xeitos de entendernos. A min, por exemplo, que me atribuíron o xénero muller ao nacer por como era o meu corpo, cando comecei a decatarme de que non me identificaba con iso, a miña primeira reacción foi identificarme como un home trans, porque esa era a palabra que coñecía, era que pensaba que máis axeitaba a min nese momento e porque foi unha ferramenta moi útil para autocoñecerme, para explicarlle o resto que quería mudar de nome, que prefería que me tratasen, por exemplo, en masculino. Se vos perdedes nisto todo de que significa trans ou que é un home trans, deixo por aquí outro vídeo que fixen. Co paso do tempo, eu que saíra do armario como un rapaz trans, funme decatando e fun coñecendo que existían outras identidades, dicer que había persoas que non se identificaban co xénero que lle atribuíran ao nacer, mas que tampouco se identificaban nin como mulleres trans nin como homes trans, que estaban un pouco no medio ou que simplemente estaban fora diso, o que coñecemos como xénero non binario. Cando coñecín esa etiqueta, tamén coñecín a existencia dos pronomes neutros, pronomes como pode ser en galego o elu. Pouco a pouco fun descubrindo que eu gostaba moito deses pronomes neutros e que esa explicación, esa etiqueta de xénero non binario, esa ferramenta servía moito mellor para explicar o que eu vivía. Así que co paso do tempo fun mudando o xeito en que me identificaba. Xa non digo que son un home trans, senón que son unha persoa de xénero non binario. Xa non emprego só os pronomes masculinos, senón que prefiro o pronome neutro, mas tampouco me molesta o masculino. Para min terme identificado como un home trans non é un erro. Para min foron simplemente diferentes etapas da miña evolución como persoa, diferentes xeitos de coñecerme, de empoderarme, e sen esa etapa de entenderme como un rapaz trans, en que non estaba equivocado, senón que tiña diferentes perspectivas sobre o que eu era, diferentes explicazóns, eu non sería a mesma persoa hoxe. Para min a identidade non é algo rígido, unha esencia que teñamos e que estexa connosco desde que nacemos, senón que é algo que vai mudando e que depende tamén un pouco do noso contexto e das palabras coas que decidimos reivindicarnos e mostrarnos ao mundo. Isto todo sobre min ven un pouco para explicar que está ben experimentar, está ben
trabucarnos en que palabras empregamos ou simplemente evolucionar nas diferentes palabras ou explicazóns que damos de nós mesmos. Dentro disto, algo que tamén é moi importante é que unha etiqueta é unha ferramenta que agrupa vivencias moi diferentes. É dicer, non todas as persoas trans somos iguais ou vivimos a nosa realidade trans do mesmo xeito. Existen homes trans, persoas non binarias, mulleres trans, mas mesmo dentro do colectivo das mulleres trans, por exemplo, hai xente que dá explicacións moi diferentes á súa realidade trans. Dentro das propias ferramentas que empregamos para nomearnos, tamén hai diversidade de opinións, de puntos de vista, de xeitos de vivilo. Non há unha soa palabra que sexa capaz de representar a complexidade da identidade humana ou da existencia humana ao completo. Non vai haber unha palabra que defina a túa vivencia ao 100%. Por iso repito tanto o de que estas palabras son ferramentas para entendernos, para agrupar xente con vivencias con algún punto en común, e dentro diso tamén serven para agrupar luitas de xente que sofre algunha opresión semellante. Se queredes saber máis sobre as etiquetas, tamén deixo un vídeo por aquí sobre por que empregamos tantas etiquetas ou a miña visón sobre por que existen as etiquetas. Mas a conclusión é que podemos empregar esa ferramenta aínda que teñamos que matizala ou explicala. Outra cousa importante á hora de coñecer a túa identidade e de facer unha investigación alrededor de todas estas ferramentas é non ficar só co estereotipo do que pensamos que debería ser, por exemplo, unha persoa trans. E explico isto. Cando pensamos, por exemplo, nun home trans, se non temos moita formación, se cadra, o primeiro en que pensamos é nunha persoa a que ao nacer, por como era o seu corpo, atribuíronlle o xénero muller, mas que cando medrou, como era unha persoa moi masculina, que xogaba ao fútbol, que vestía de azul, que estaba sempre con rapaces e que odiaba o seu corpo, decidiu convertirse nun rapaz. Isto non é o que é unha persoa trans, mas seguramente cando comecemos a investigar vai ser unha das primeiras ideas que encontremos. Por exemplo, en canto a isto, un rapaz trans que non sexa tan masculino, que goste de maquillarse, que goste de levar vestidos ou que goste do seu corpo e non o odie, pode que o non encaixar con ese estereotipo que temos dun home trans moi masculino, pense que non pode empregar a etiqueta trans ou que non encaixa niso. Mas tamén é posible ser un home trans e ter comportamentos entendidos como femininos, así que para min o importante é escuitar experiencias de persoas reais e persoas moi diversas entre sí. Ter diversidade de perspectivas sempre é moi útil, mas é que a cantas máis persoas escuitedes, máis probable é que escuitedes alguén que encaixe máis ou menos coa vosa perspectiva, e iso sempre pode ser moi útil. Para as persoas trans, por exemplo, para min foi moi útil o feito de ter un espazo onde experimentar como foi o teatro. Para saber se és unha persoa trans pode ser moi útil pedirlle a outras persoas que che traten con outro pronome, que che traten con outro nome, simplemente como xeito de experimentar, como xeito de decatarte como te sintes ao respecto desas cousas. Ou mesmo a hora de pedir un café nun establecemento, poñelo a outro nome que non sexa o teu, mas por experimentar a ver como se sente ser chamade por outro nome. E moitas veces neste proceso temos moita presa, é normal, mas tamén temos que saber respectar os nosos propios tempos. Non te culpes por non sabelo aínda, isto é algo sobre o que non nos ensinan e sobre o que é moi difícil reflexionar. É algo que vas descubrir en algún momento. Por agora, tómao con calma, vai aos poucos e ten presente que non hai ningunha idade correcta para saber que és unha persoa trans. Non todo o mundo sabe desde que é crianza e hai xente que o coñece con 50, 60, 70 anos ou mesmo con 20 ou con 10, non hai unha idade para descubrilo. E se descobres a túa identidade como persoa trans, que non che dea medo porque isto non ten que mudar como és. Ás veces pensamos que ao sair do armario temos que de súpeto mostrarnos como unha persoa completamente diferente e non é iso. Agora, se coñeces a túa identidade dun xeito diferente, simplemente tes máis ferramentas para explicala e máis ferramentas para saber que o que che acontece non está mal. Tú és a mesma persoa e non tes que encaixar no que a outra xente pensa que tes que facer despois de sair do armario. Se cadra agora podes mudar algunhas cousas que antes che eran incómodas ou que antes facías simplemente para ocultar quen eras realmente, mas non tes o deber de mudar nada. Tú vas continuar a ser a mesma persoa con diferentes explicazóns. E se xa encontrache etiqueta que mellor combina contigo, non penses que és menos iso simplemente por ter dúbidas. Unha etiqueta ou unha ferramenta ou un xeito de entenderte non vai facer que de súpeto deixes de ter dúbidas, porque as dúbidas seguramente continúen aí porque tamén é algo positivo cuestionar a nosa propia identidade. Dito isto todo, o resumo co que tedes que ficar é que tedes que deixarvos experimentar, deixar de ter medo por se vos trabucades, porque iso tamén forma parte do proceso, entender que isto tamén leva o seu tempo e é normal querer saber xa agora o que sodes ou que vos acontece, mas cada quen ten o seu proceso, investigar moito e coñecer moitas historias de outras
persoas que teñan esa etiqueta coa que estades dubidando se vos identificades ou non. E se tedes calquera dúbida máis concreta ou precisades axuda, podedes falarme polas redes, que estou aí para iso, e se non é a min, pode ser algunha asociación LGBTIQA ou trans da vosa contorna, que deixarei algunha na caixa da descrición. Dito isto, eu nestes vídeos sobre a diversidade, o xénero, as realidades LGBTIQA, sempre gosto de recomendar algún libro en galego. E que antes, cando estábamos a falar sobre saber se unha palabra se axeita a ti, sobre se pode ser unha ferramenta útil, falábamos de que estaba ben coñecer outras persoas que se identificasen con esa mesma etiqueta. Moitas veces é difícil falar con persoas directamente e por iso tamén é moi útil ferramentas como o teatro, a ficción, as series, os filmes, porque tamén podemos analizar como nos identificamos con esas personaxes, se esas personaxes lles acontece algo semellante ou que a nós. E hoxe veño a recomendar precisamente un libro con representación trans, para aquelas persoas que podan estar a cuestionarse sobre se son persoas trans ou non. Deste libro xa falei nalgún outro vídeo, mas pareceme importante continuar a reivindicalo, que é Fora do Normal, de María Reimóndez. Esta obra recoméndoa moito porque é unha obra accesible para público xuvenil, é dicer, é unha obra fácil de ler, rápida, con moita retranca. Tamén porque é unha obra que representa a infancia trans, é dicer, o protagonista é un rapaz trans e con el coñecemos como se vai descobrindo, tamén o proceso de contarlle a súa contorna, como é sair do armario. Realmente este libro foi escrito por unha autora que non é unha persoa trans, mas para escrevelo informouse moito sobre esta realidade, entón é bastante axeitado. Si que é certo que se cadra para este vídeo estaba mellor recomendar algunha historia trans contada na voz precisamente dunha persoa trans. Mas na Galiza tampouco temos moitas voces de persoas trans no noso sistema literario que falen das súas vivencias como persoas trans. Eu, por exemplo, como persoa trans, sí que escrevín un libro de teatro que é Identidade, que fala un pouco do proceso dun rapaz trans para sair do armario principalmente e como o seu entorno entende esa realidade. Mas tampouco quería recomendar só o meu propio libro, aínda que se tedes máis curiosidade fixen un vídeo sobre ele e deixo por aquí. Xa vos digo, Fora do Normal é un libro moi fácil e tratado con moita sensibilidade e moita información detrás. Alén de todo isto do que falamos, tamén se cuestiona un pouco a figura de superheroíne. E María Reimóndez acaba identificando as persoas heroínas como aquelas persoas que son diferentes do que consideramos normal, mas que son capaces de aceptalo e son capaces de vivir abertamente con esa realidade e reivindicala. Así encontramos personaxes non heteronormativas, tamén personaxes, por exemplo, que veñen do rural e acaban na cidade, como é ese proceso de adaptación. Fálase de quen é diferente e da importancia dentro desa diferenza de formar redes de afecto, da importancia dos afectos nestas realidades e en xeral no mundo. É un libro que convida a repensarmos a normalidade, é dicer, a repensar como este concepto do que é normal ou non é normal é un concepto basicamente cis, hetero, branco, algo que estaría ben derrubar. Chegastes ata aquí, moitas grazas, e só me resta dicervos que se tedes algunha dúbida concreta eu agradecería moito que o puxesedes polos comentarios ou que me falasedes directamente, porque eu podo axudarvos ou poñervos en contacto con outras persoas que vos podan axudar. Antes de acabar, lembrovos que suscribervos é completamente gratis, que a mí me axuda moitísimo. De facto, deixo por aquí un circuliño para que vos suscribades, deixo tamén algúns outros vídeos que poden ser do voso interese. Na caixa de descripción tedes tamén ligazóns a recursos sobre isto todo. Deixo tamén as miñas redes, o meu Patreon por se queredes apoiarme económicamente. E un saúdo e ata a próxima.